A posta en liberdade do agresor da muller do Grove estivo presente no 25N de Ribadumia. No acto deuse lectura á carta escrita pola vítima. A conmemoración desta xornada comezou cun minuto de silencio, rachado despois polos aplausos. Despois soaron os golpes e o rachar das cadeas. Foi a través dunha performance que tivo a Mariña como protagonista principal. Intentei meterme na carne, no sentimento, intentando, cos xestos da mans e demais, sentir esa furia por dentro do sentimento do maltrato. Na actuación participou o alumnado do Julia Becerra Malvar e membros da Escola de Baile Breogán Pérez. Para mí foi realmente moi enriquecedor e oxalá que todo isto sirva para dar unha difusión a este tipo de problemas e que a xente tome conciencia, a verdade. Para o Concello, os actos doxe serviron para visibilizar dun xeito moi gráfico o rexeitamento de toda a localidade á violencia machista. Tratamos de que fose o máis vistoso posible e que chegase ao maior número de persoas posibles, que eu creo que é a maneira de ano a ano que se poidan reducir este número de casos. O Concello de Ribadumia unha vez máis quere aportar o seu grano de arena. O alcalde amosa tamén a súa preocupación polo incremento da violencia sobre a muller coincidindo coa chegada do coronavirus e o confinamento. Hai un repunte importante ao longo deste ano, eu creo que temos que visibilizar esta lacra e que entre homes e mulleres busquemos a igualdade e por suposto o respeto mutuo entre todas as persoas. Durante o acto tamén se deu lectura a un manifesto no que se reclamou unha maior implicación das administracións a todos os niveis na loita contra esta lacra.